Neste momento pois estamos a traballar no proxecto Naturalmente. O proxecto Naturalmente naceu pois froito dunha vivencia persoal de dous traballadores do centro. Tratamos mediante este proxecto de perseguir os seguintes obxectivos: a loita e a sensibilización da importancia de levar unha vida sostible, a posta en valor do noso patrimonio natural e a consecución e difusión dos 17 Obxectivos de Desenvolvemento Sostible da ONU. O cambio climático é algo no que todos temos que participar para conseguir unha vida máis sostible. Dende o Concello de Lugo e todas as administracións temos que participar activamente, non solamente para mellorar a vida das persoas, sino para interiorizar esos obxectivos do desarrollo polos que traballamos e para conseguir un mundo máis xusto, de paz e igualitario. Bailaba corpo venido que nunca houbera amigo, bailaba corpo delgado que nunca houbera amigo, ergas no sagrado digo que nunca houbera amado, ergas en